12:27 minutos, sabedes o que ven agora? Pois unha clase de Tai Chi, porque temos aquí a toda unha eminencia neste plató que se chama José Gago, que por certo, Pepo, vente conmigo, porque queremos que hoxe, grazas a tamén a Pepo Suevos, que se vai a prestar a esta clase, así de xeito, non? Sen ninguna... Que tal, José, como estás? Moi boas. Bueno, non sei se se sauda dun xeito especial no Tai Chi ou non se fai reverencia, isto é... A ver, como é? Así? O yin-yang. O yin-yang? Aí, bueno, pois benvido. Benvido aquí o termómetro. Bueno, ponte aquí no medio ti, Pepo, que vais a ser o alumno hoxe desta clase, ou el mismo, perfecto. Porque agora que precisamente estábamos falando, José, pois deste vandalismo, de xente sen empatía, sen estrés, é que xa, mira, só estar a carón de ti xa emanas paz. Necesitan Tai Chi. Efectivamente, non? O sea, por que defendes ou ensinas, non? Esta case filosofía de vida que é o Tai Chi? Porque é o mellor exercicio, un dos mellores, vamos a decir, para manter a saúde, para ter unha vitalidade increíble e para ter unha longevidade, unha calidad de vida con 80 anos ou con 90 anos, seguir facendo cousas así, o que queira. Buah, que pasada, o que acaba de facer. Eu marcho. Víchedelo na casa, non? Isto é impresionante. Eu paso de 60, pero pouco, Buah, que pasada. Bueno, José, que, como digo, cantos anos levas ensinando esta disciplina? 45. 45 anos. E ti, por certo, José, és dos que pensa que cando temos moitas preocupacións, moito estrés, isto ao final somatízase por algún lado, que rematamos enfermos, que... Sí, claro. O que a medicina china dicenos que hai tres aspectos que van sempre fastidiar a nosa salud. Un é emocional. Entón, se emocional estás enfadado, estás preocupado, estás triste, vas ter un problema, vas ter unha enfermedade. Se tes unha mala postura, que é unha das cousas principales tamén hoxe en día, vas a ter un problema primeiro físico, de mala postura, de hernia discal, de artrosis, e despois vai afectar os órganos. E o terceiro é a respiración e a alimentación. Como toques un destes pés, a persona vai enfermar. Entonces, o Tai Chi o que fai é manter unha boa postura corporal, é algo parecido ao ballet, o movimento que tú faz ten que ser perfecto biomecánicamente, está feito por sabios, por médicos, por artistas marciales, entonces o Tai Chi tamén é un arte marcial. Pero a parte marcial enséñase ao final. Primeiro tens que entender o teu corpo, relaxarte. O que se vende no Tai Chi principalmente é relaxación, pero non é a verdade, non é relaxación, úsala para sentir o teu corpo. Unha vez que tú eres consciente do teu corpo, ese é o menor beneficio. O que che vai dar é fortaleza, flexibilidade, control de mente, corpo, propiocepción, unha cantidad de cousas increíbles. Pois, porque non tiñan ter 91 para chamar a ambulancia. Entonces tiñan que cuidarse. Pois estou seguro que vostedes na casa tamén desexando que comece esta clase para que neste ratiño que temos aquí, polo menos entendamos todos que significa isto que nos está contando José na práctica. Comezamos a clase... Está totalmente basado na medicina china, por eso é tan bo. Que maravilla. Entón, Pues nada, Pepo, ti atréveste. Para que se poña en situación... unha batiña como a túa, moi ben. O hábito... Claro, a batiño primeiro, moi ben. O hábito non fai o monxe, pero axuda un pouco, non? Polo menos só mete en situación un pouquiño. A ver, porque a talla non é fácil dar con ela. Mira que ben me coloquei xa para poñer, mira. Olé. Sí, maravilla. Perfecto. E cerra perfectamente, o que pasa que xa era o botón chino, isto é un pouco latoso. Para non mover o micro. Pois pasa nada, perfecto, coa batiña colocada. É un mestre, creo que hai varias posturas que nos podes ensinar. Teño por aquí cunha chamase separar a crin do cabalo, non? Se che parece, ensinamos a Pepo a facer esta postura, eu deixo vos xa. Hai 37, así que... Hai 37, bueno, a ver a cantas nos dá tempo. Podemos facer máis. Pero bueno, empezamos con esta, se vos parece. Moi ben, pois entonces temos que manter 5 principios, en principio físicos. A cabeza erguida, que é unha cousa que nos costa, sempre estamos así ca cabeza. Entonces, a barbilla metida para dentro, para que as 7 vértebras cervicais estén dereitas e a sangre fluya para arriba, porque o cerebro o principal que necesita o oxígeno e alimento. Se nos falla, enseguida nos desmayamos porque o cerebro protéxese e túmbanos. Entón, o principal movimento é ter a cabeza erguida. Segundo, o peito relaxado. porque se sacamos o peito xa estamos bloqueando a chilla sangre e enerxía na espalda. Os militares, cando están así moito tempo, a veces desmañanse no desfile. Entonces, o peito relaxado, para que a sangre suba por a espalda.
Terceiro, a cintura flexible. Que quere dicir eso? Que onde máis acumulamos tensións é na zona lumbar, nas 5 vértebras lumbares. Entón, cintura flexible quere dicir que tú te sentes cando fas o tai chi e ese arco lumbar que temos que desapareza, para que tú teñas as vértebras flexibles para moverte. Entón, é relax, sí, pero é relax para que te movas correctamente. E como sería este movimento? E ahora, ese movimento, nos sentamos entonces, a ver, a cabeciña dereita, peito relaxado e a cadeira en retroversión. E entonces ahora vamos a separar el crin do cabalo, que é un abrazo. Entonces, con que abrazamos? Coas escápulas, eso es, porque se abrazamos así a alguén co peito para fora que non lle temos moitas ganas de dar o abrazo. Entonces, así, relaxados, e ahora xiras a cintura porque hemos metido a cadeira, entonces as vértebras lumbares están relaxadas. E ahora separo e respiro. Así, como si te ofreceras algo. Ole, moi ben. E ahora volve a expirar. Cérrate, eso es, como un acordeón. Xira para que traballen os riles e a columna vertebral se flexibilice, se active e respira. Como se ofreceras algo, como separaras algo, unha crin dun cabalo, algo moi suave. Cerras, eso es, como aqueles animaliños que estabades vendo antes, así tan suaves, acariciando aí a crin do cabalo. Respiras. Maravilla, que xente plato detrás das cámaras practicando. Ahora, un que hai que facer ahora na primavera, porque a sangre alteira, non? Entón, hai que relaxar o fígado, que está aquí no lado dereito. Entón, ese chamase acariciar as nubes. Entón, inspiramos así cos brazos un abaixo e outro arriba. E ao chegar ao lado dereito, cruzamos para activar o fígado e calmalo. E respiramos ao lado izquierdo. E ao chegar aí, como un aplauso, cruzamos as mãos. Moi ben. E volvimos ao lado dereito. Inspiro e expiro. E sempre os brazos redondeados para que a cintura este flexible. E traballamos os riles e o fígado. Moi ben. E agora xa, para ver que te vexo moi en forma, o galo de ouro. O galo de ouro, é verdade? Séntate na perna e arriba meta a cadeira e arriba a rodilla, igual que un galo. Kikiriki. Bueno. Séntate despaciño. Meta a cadeira para estar dereito. Arriba. Eso é, moi ben, falo mellor que a mí. Pero fixadevos, claro. Que marcho de plano, me cago. Fixadevos no equilibrio increíble de José. O sea, que cantos anos tes, José? Teño que dicirlo. Non sei, é que por curiosidade, porque xa me gustaría a mí... É por non dicir que yo tampouco. Son un rapaz, teño 67. 67 anos. Aparenta 66. E que equilibrio, e que como unha veliña aí posta. Bueno, por certo, agora que estamos en este plano, como era esa patada que fixeches ao principio, que deixoume pampa, e non sei se se viu ese momento co que arrancaches a clase. Todos estes movimentos fanse despois caminando para traballar ese equilibrio e esa armonía en todo o corpo. Aí fixémolos quietos, e vas caminando como se foras un páxaro, con esa suavidade como fan os galos. Con esa armonía que ten un páxaro, non? Unha pasada, verdad, ademais como te moves. Xa é... Ole, aí nun momento, Pepo, que? Non só se retiramos. Volve facer e levo chi unha. A ver, unha. A mão arriba. Mão arriba. 2, 3, arriba. Moi ben. Un aplausiño tamén para Pepo aí por prestarse a esta clase. Bueno, pois eu deuche as grazas de verdade, José, por achegarte ao seu termómetro e ensinarnos algo máis acerca desta disciplina tan chula. Despedímonos, como son as despedidas? Así, yin-yang, e cerramos. Pois así nos despedimos. Moitas grazas, José, por virose o termómetro. Este exercicio que é tan bo para a salud é tamén moi desconocido, de que se olle falar moito del, en profundidade, solo se ven da relaxación, pero realmente falta unha gran preparación, e eu estudio medicina china, todo isto. Claro, pero oxalá moita xente hoxe, despois de verte, se anime a conocer máis esta práctica e a pola en funcionamento. Moitas grazas, José. Gracias a vos. Nos continuamos, 12:37 minutos.